Ola, boa tarde. Un helicóptero e drons incorporáronse a busca dun home desaparecido na praia de Barra, en Cangas. Onte atoparon as súas pertenzas na praia sen rastro do seu paradoiro, Alejandro. Sí, Alberto, dispositivo por terra, mar e aire para intentar dar con ese septuaxenario veciño de Vigo o que se lle perdía a pista onte pola tarde. Trátase dun bañista que adoitaba vir bañarse a esta praia de Barra e foi un particular o que deu o aviso indicando que atopara as súas pertenzas pero que levaba xa varias horas sen velo. Explotacións leiteiras son outro dos sectores que está padecendo un problema preocupante. Trátase da falta de man de obra cualificada para cubriren os postos de traballo que precisan. Para moitos gandeiros empeza a ser moi agoniante, máis agoniante que o prezo do leite. E non atopan explicación. Pódese ter un sueldo bo, pódese vivir ben, ter calidade de vida, un salario digno e é un traballo como outro calquera. Cos teus días libres, cas túas vacacións, cos teus fins de semana, cos teus festivos. Mañá comeza o xuizo contra os 3 acusados pola morte de Joel Quispe. O mozo faleceu tras ser acuitelado na noite boa de 2023 na Coruña. Un dos 3 procesados é o único que permanece en prisión provisional por ser o suposto autor da acuitelada. A Fiscalía só acusa a este individuo e pide para él 14 anos de cárcere. Un ano enteiro están os alaricanos esperando por esta fin de semana. A fin de semana do arranque da festa do boi, Xoel. Sí, unha festa, Alberto, que ademais leva case 700 anos de historia e que está declarada como de interese turístico de Galicia. Dende onte ata o vindeiro domingo, as rúas desta localidade énchense de actividades que inclúen pasarrúas, concursos ou tamén recreacións teatrais e, como non, tamén as tradicionais saídas do boi. A de hoxe está prevista para as 9 da noite. Esta mañá retomouse en Cangas a busca dun bañista que desapareceu na praia de Barra. Segundo os testemunhas, deixou as súas pertenzas no areal e perderonlle a pista xusto cando estaba na auga. Alejandro, contanos. Sí, Alberto, pois operativo por terra, mar e aire para intentar dar con ese septuaxenario veciño de Vigo ao que se lle perdía a pista onte pola tarde. Trátase dun operativo no que están a participar tanto patrulleiras como helicópteros tanto de Gardacostas de Galicia como tamén da Garda Civil, helicópteros que estiveron peinando esta zona a primeira hora desta mañá. Tamén hoxe podemos ver como se sumaban a ese operativo drons, tantos dos servizos de emerxencia deste concello de Cangas como tamén de Axega, que se sumaban a última hora da tarde de onte e, por suposto, patrullaxe a pé con varias patrullas e tamén varios familiares se achegaron esta mañá bastante afectados ata aquí, ata este areal, pois para intentar botar unha man nestes labores de busca. Trátase dun home, segundo nos comentaban, que adoitaba vir a bañarse a esta praia de Barra. Foi un particular o que deu o aviso de que atopou as súas pertenzas, pero que levaba varias horas sen velo. Como ben decimos, dispositivo por terra, mar e aire para intentar dar con este veciño de Vigo, septuaxenario, pero polo momento sen ningún tipo de éxito. En principio, pois as primeiras horas son cruciais, sempre se garda a esperanza de topar con vida, entonces pois se vai descartando as zonas máis próximas do último avistamento desta persona. Nada, despois pois mirarase pois a medida de que vai avanzando o dispositivo, pois ir ampliando o radio de cobertura de zona de búsqueda. As primeiras hipóteses sobre o cadáver achado o sábado no Alto de Monteferro en Nigrán apuntan a que o cadáver pertence a un home desaparecido hai meses. Con todo, haberá que esperar a autopsia para confirmar a identidade e esclarecer as causas da morte que investiga a Garda Civil. O corpo encontraron en estado de descomposición un grupo de sendeiristas nunha zona de difícil acceso. En a Audiencia Provincial da Coruña inicias este luns o xuizo contra 3 mozos acusados pola morte de Joel Quispe, que faleceu tras ser acuitelado no Nadal de 2023 na rúa Juan Flórez. Os feitos sucederon no centro da Coruña, na confluencia da Rúa Sinfónica de Galicia e Juan Flórez contra as 6:30 da mañá do 24 de decembro de 2023. Segundo a Fiscalía, no transcurso dunha lea, Joel Quispe foi agredido con patadas e puñazos que lle causaron traumatismos na cabeza e outras lesións.
O mozo faleceu como consecuencia dunha coitelada mortal que supostamente lle propinou un dos 3 procesados e o único que permanece en prisión provisional. A Fiscalía só acusa a este individuo e pídelle 14 anos de cárcere por homicidio. Sen embargo, a familia da víctima acusa aos 3 procesados de asasinato e pídelles entre 25 e 15 anos de prisión. Testemuñas da pelexa indicaron que a víctima foi agredida por un grupo de 7 ou 8 persoas. O xulgado do penal número 3 da Coruña xa condenou este mes de abril 2 mozos por agredir a Joel Quispe. Os procesados aceptaron 9 meses de prisión e pagar 1.500 euros en concepto de responsabilidade civil. Novo episodio de violencia nas rúas de Compostela esta mesma mañá. Sucedeu na rúa Fernando III Santo, fronte a un pub no que este tipo de incidentes estánse convertindo en algo habitual. Enfrontanse 6 persoas contra outra que rematou no chan onde quedou tendida. Segundo as testemuñas da pelexa, os participantes estaban claramente perxudicados pola ingesta de alcohol. A todo lugar desprazáronse varias patrullas da policía. E o accidente que sufriu unha muller cando manexaba o seu coche nun aparcadoiro a carón do Hospital de Conxo en Santiago volve reabrir unha vella demanda, a necesidade de máis prazas e máis seguras para deixar o vehículo. Complicado atopar sitio neste aparcadoiro habilitado ao carón do Hospital de Conxo e tamén nos arredores. Saben os que acuden a unha consulta que xa teñen por costume chegar a cita con moita antelación. Tes que vir con moitísima hora de antelación e aínda así das un montón de voltas e ás veces ou aparcas lonxe ou buscas, xa ves como están os coches, mal aparcados. Moitas veces ao hospital non se ven por gusto e moitas veces que tens que isar o paciente na porta, non? Eso é importante, creo que temos que visibilizar toda a problemática do aparcamento. Isto é un peligro, deberían de poñer unhas vallas, algo, porque non hai onde aparcar. Hai poucas prazas e en riba ás veces non é doado acceder ou aparcar nelas. Do perigo que presentan, nalgúnha ocasión temos o accidente que sufriu este martes unha muller que acabou caendo co seu vehículo ao río Sar nun punto de gran desnivel e sen ningunha barreira de protección. Afortunadamente, todo quedou nun susto, pero serve de aviso para os que recorren a este espazo a deixar os seus coches. É moi mal sitio para aparcar. Isto é un peligro. Ali está cerrado, tes que despois para sacar o coche en función de como deixaches de andar facendo círculos, maniobras e o que hai. A verdade é que é un sitio bastante complicado en atopar aquí aparcamento e despois os aparcamentos son bastante xustos para o tamaño dos coches que hai agora mismo. Ademais é eso, que ao final os coches están pois mal aparcados, buscando onde poden, porque é imposible, o sea, o espazo é o que é. Entonces hai que adaptarse e si hai zonas que non son nada accesibles. Non é habitual que se produzan este tipo de contratempos, que volve poñer sobre a mesa o problema da falta de prazas de aparcamento nas contornas dos centros hospitalarios. Os comuneiros de San Isidro de Posmarcos, na Pobra, están desesperados polo ataque do lobo no seu gando. Denuncian que nas últimas semanas perderon 15 xatos e reclaman medidas urxentes para protexer o rabaño. Son os restos do último pucho que apareceu devorado no curro das Canizadas. O seu propietario non ten dudas de que foron os lobos. O jueves, un compañeiro meu, ás 8 da tarde, lle berrou a 2 que estaban atacando a un pucho aí abaixo. E o meu fillo despois gravou 5. A este non deu tempo nin a rexistralo porque só tiña uns días, ao igual que os outros 15 xatos atacados nas últimas semanas. Topas unha vaca cun pucho hoxe, ves, viernes ou sábado, xa non está. Ese tiña 2 días, e está comendo os pequenos, porque cando hai pequenos non come os grandes, cando acabe cos pequenos vai aos grandes. No inverno xa ten matado algunha besta. A impotencia medra entre os gandeiros, cada xato que morre, din, é un golpe no ánimo e no peto. Os xatos valen pouco, pero dentro de 5 ou 6 meses que estamos traballando, esperando para xuntar algo, para pagos, e para o traballo que realizamos, é imprescindible, non se sabe, agora o pucho valía 200 ou 100 euros, pero dentro de 5 meses valía 500 ou 1000. Din que sempre houbo lobos na zona, pero creen que os ataques medraron nos últimos tempos, axudados polo abandono do monte. Por iso, piden que as administracións competentes tomen medidas canto antes. Se tiñan que mirar de brosarnos, facer queimas controladas, e mirar de dar abatidas ou facerse cargo de algo. Medidas que para estes comuneiros permitirían recuperar a convivencia entre o gando e a fauna salvaxe nestes terreos que rodean o mirador da Curota.
Nos minutos viaxaremos ata Cedeira, onde esta mañá se celebrou o seu popular Curro da Capelada. De seguida aquí no Galicia Noticias. Xa saben que na páxina g24.gal teñen a súa disposición as cámaras repartidas por todo o país para ver en directo varias localidades. Hoxe imos dar un paseo polas cidades galegas e vai dar gusto porque está prácticamente todo o mapa solleiro. En Vigo, por exemplo, están nestes momentos a 26 graus, dos 27 de máxima que van a alcanzar. En Lugo, o sol bate con forza, pero quedan en 20 graus nestes momentos. Ducias de grupos de peregrinos arremuíñanse a estas horas na Praza do Obradoiro de Santiago, gozando dos 23 graus de temperatura. E para as temperaturas tan altas que hai este domingo por toda Galicia, sorprenden os 27 que ten Ourense nestes momentos. Xa saben que adoita ter temperaturas de récord. E rematamos no norte. A Coruña é hoxe a cidade coa temperatura máis baixa, xunto con Ferrol, 21 graus que teñen neste momento, a máxima doxe. Esta fin de semana comeza unha das festas máis importantes da provincia de Ourense. Allariz acolle a histórica Festa do Boi ata o 7 de xuño, Xoel. Sí, por diante, Alberto, como dis, varias xornadas de festa. Hoxe, por exemplo, tivo lugar esta mañá a recreación teatral da orixe medieval desta festa. Nuns minutos comezará un xantar aquí na praza deste convento e xa pola noite ás 9 terá lugar a tradicional tamén saída do boi. Coñecen dende logo moi ben a historia desta cita os veciños de Allariz e tamén Juan Seara, ele membro da Asociación Cultural Xan de Arzúa. Moi boa tarde. Moi boa tarde. Contanos en primeiro lugar cal é a orixe desta festa. A orixe ten a súa relación ca procesión do Corpus Christi, cando se fai por primeira vez en ese ano 1316 a procesión, a comunidade xudea o que fai é increpar, molestar os cristiáns que iban na procesión e cando no ano seguinte, 1317, xurde a lenda de Xan de Arzúa, que era un nobre que vivía aquí na vila de Allariz, que tiña bois na súa propiedade e o que fai é encabezar esa procesión de 1317 a lomos dun boi manso e o que fixo foi que a esa procesión podera transcurrir sin ningún problema, sin que os xudeos poderan amolar aos cristiáns. Onte tuvo lugar a primeira saída do boi, como transcorreu? Pois a verdade é que moi ben, é dicir, as saídas, o que intentamos é que a xente que participa nela, bueno, hai unha serie de normas en todas os accesos á vila que marcan claramente quen pode entrar e quen non e participar do que son esas saídas. Claro, isto é durante varias jornadas, non? Sí, son durante os 9 días, en diferentes horarios, pues, se teñen esas saídas. A cita recuperouse hai uns anos, varias décadas xa, en 1987 ou 83? 83. Como foi mudando esta cita dende entón? Pois, primeramente foron uns veciños da vila, uns xóvenes daquel momento, os que fixeron a recuperación da festa. Eran 3 días de festa, nada máis. Despois, o que se fixo foi crear unha asociación, a Asociación Cultural Xan de Arzúa, que desde 2009 é a que é encargada de organizar a festa e se incrementou en días, é dicir, pasamos de 3 días a 9 días. E o que se intentou é eso, manter o que é a tradición. De feito, ahora mismo estamos facendo a recreación, a teatralización desa lenda, na que están participando, bueno, pues 700 persoas, cada unha nos seus gremios, autoridades, e, bueno, pues ahora mismo está rematando esa procesión. Pois moitísimas grazas, Juan, por atendernos. Como ven, efectivamente está chegando xa esa procesión ata aquí, por diante varias xornadas de actividades nunha cita que ademais está declarada como de interese turístico de Galicia. Grazas, Xoel. E a Rapa das Bestas de Cedeira celébrase no coñecidísimo Curro da Capelada. Leva máis de 50 anos organizando esta festa a que adoitan acudir certos de persoas para ver a particular loita entre as bestas e os besteiros, Iria. Besteiros e besteiras, Alberto, que hoxe se enfrontaron a uns 300 cabalos aquí no Curro da Capelada. Nos estamos con Vanessa Opico, que colabora coa organización. Moi bo día. Estamos dicindo uns 300 cabalos, un día estupendo, foi todo fantástico. Sol, todo perfecto, nadie se estimou, que é moi importante. Todos os cabalos desparasitados, todos guapos e preparados para afrontar o ano, o inverno que ven. E hasta o ano que ven non temos nada máis que facer ahora festa. Desta hora xa volveron ao monte, non hai un cachiño viámoslo. Claro, ahora quedan aquí nun cerrado. Esta tarde ou mañá a familia que son os donos, meu home, meu cuñado, meu sogro, soltanlle e cada un vai ao seu sitio. Que ten de especial aquí o Curro da Capelada?
ten de especial a situación, a súa xente, os seus animales, a ubicación que nos dá para poder facer todo isto, e que é moi importante cuidar os animales, que son os que nos cuidan dos montes. Son montes de pedregal, donde non hai unha desbrozadora que entre, nin naide que poida, e senón estarían ardendo día e día tamén, e non habería vegetación. Entón, eles son os que os cuidan, e nosotros os que cuidamos deles. Pois moitísimas grazas, Vanessa decía, ela ahora toca a festa, traballo feito xa, repoñer forzas, xantar e seguir de trola pola tarde. Que bonita reflexión sobre o traballo que fan os animais no monte. Ben, a barroa é un ácaro que parasita as abellas e supón para os apicultores un dos problemas máis graves. A solución pode estar dentro das propias colmeas galegas e a Asociación Galega de Apicultura empeza neste mes de xuño un programa para atopar abellas autóctonas resistentes e expandilas. Na Asociación Galega de Apicultores parten da base de que en todo o mundo hai colonias de abellas resistentes á barroa, un parásito máis perigoso que a velutina e que leva décadas causando problemas. A barroa quizás o problema máis importante a nivel mundial e que provoca unha gran mortandade. Este ano en Galicia pode haber entre medias de un 40 a un 60% de mortandade. Tamén en Asturias, tamén en Portugal, tamén en Castilla. O obxectivo do programa que se vai poñer en marcha en colaboración coa Deputación de Lugo é buscar nas colmeas galegas abellas resistentes á barroa. Tamén que reúnan outras características como docilidade, produción e carácter hixiénico. Hai abellas que teñen un carácter de sensibilidade higiénica hacia a barroa, es decir, limpian específicamente celdillas que están parasitadas por barroa. Consideran fundamental atopar esas abellas, reproducir as colmeas e estender a resistencia á barroa na xenética da abella autóctona. A barroa, ademais, ten outra cousa. É obligatorio facer un tratamento anual e nin siquiera con un pode ser suficiente. A veces hai que facer 2, 3, 4. Estamos en un círculo vicioso de tratamentos con todo o que eso significa de gasto, de tempo, de contaminación, etc. En un produto tan natural como é o mel, entón temos que encontrar esa abella que a temos e sencillamente buscala e multiplicala. A participación nesta campaña está aberta a todos os apicultores, sexan afeccionados ou profesionais. As explotacións gandeiras advirten da dificultade que teñen para atopar traballadores. O sector reclama man de obra cualificada e insiste en que os salarios que ofrecen son competitivos. As explotacións gandeiras afrontan dificultades para cubrir os postos de traballo que precisan. En Mazaricos, o concello con maior produción leiteira de Galicia, veñen sufrindo desde hai tempo a falta de man de obra cualificada. Sí, bueno, este problema está en todos os sitios, en todas as granxas, non? E tampouco entendo moito porque non hai xente para traballar nesto, non? O xerente da cooperativa SAT Busto Corzón, unha das maiores granxas de Galicia, insiste en que a realidade actual das condicións de traballo no sector ten pouco que ver coa imaxe tradicional que moita xente mantén e que os salarios que ofrecen son competitivos. Pódese ter un sueldo bo, pódese vivir ben, ter calidade de vida, un salario digno, e é un traballo como outro calquera, cos teus días libres, cas túas vacacións, cos teus fin de semana, cos teus festivos. Un traballador pode cobrar desde 1.500 hasta 2.500 euros ao mes ou máis. Todo depende da súa labor e do seu aprendizaje, como funciona na empresa, non? En Galicia, os titulares de granxas menores de 45 anos representan o 33% do total. Os profesionais consideran que é necesario achegar o sector ás novas xeracións para garantir o seu futuro. Mentres tanto, a escaseza de man de obra segue sendo unha das súas principais preocupacións. Seguimos con máis asuntos aquí no Galicia Noticias. Os campings ultiman estes días os preparativos de inicio de temporada. As reservas anticipadas agoiran altos niveis de ocupación para os meses de xullo e agosto. Neste camping a actividade non para. Está situado a carón da praia de Gandarío, no concello de Sada, e xa comezou a recibir campistas. Quen repite ano tras ano prepara estes días a súa estadía para pasar aquí toda a temporada estival. Moita xente que ven a pasar todo o verán, e xa están empezando agora a montar todas as caravanas para verán, e despois moita xente de paso, moito estranxeiro aquí, moito francés, alemán, sobre todo. Conta con 80 parcelas, a maior parte serán ocupadas por caravanas e furgonetas. Este verán agardan estar prácticamente ao completo. Pois se presenta fuerte, la verdad, este verano. Moitas chamadas de última hora sempre, pero bueno, ben. Soemos estar sempre a tope. O que junio, julio, agosto, estamos a tope sempre.
Con vistas á praia de Bastiagueiro, no concello de Oleiros e de Acampada. Con reservas feitas con meses de antelación, as previsións son máis que optimistas. Desde enero ya están para agosto, reservas. En verano a tope. Porque la ubicación que está este camping, estás en la ciudad, estás en el campo, estás en la playa, estás en todo. A máis das parcelas, 80 en total, hai espazo de acampada libre e 5 bungalós. Gente que viene, por ejemplo, de Madrid y eso, te echan aquí un mes y pico, casi 2 meses. Después otros una semana, los extranjeros, que vienen una semana, más o menos en verano. Vienen alemanes, franceses, ingleses, holandeses, hasta de Australia, brasileiros, de todo, por todos los sitios. Agoiran un bo verán, agora só queda, din, que o tempo acompañe. Imos entrar en 2 locais candidatos a estar entre os mellores cafeterías de Europa. Están en Pontevedra, pero na provincia e na comunidade. Hai outras que tamén aspiran a formar parte desta listaxe tan exclusiva. Durante anos o café de especialidade semellaba ser unha moda asociada a un produto exclusivo e caro, pero desde hai tempo ese café con auténtico sabor a café forma parte xa da rutina diaria grazas ao bo facer deses establecementos que cuidan o produto e a elaboración e que son recoñecidos con mencións e premios. É o caso de 2 cafeterías de Pontevedra, candidatas a estar xa entre as 100 mellores de Europa. Levamos 3 anos levando o premio a unha das 100 mellores cafeterías de España, cafetería de especialidade, e agora seleccionáronos para formar parte desta selección como das mellores europeas. Grazas a nosa clientela, claramente, que sen eles nada, e despois penso que con moito mimo, cariño, constancia. Os cafés de especialidade levan tempo medrando de maneira silente. Un bo produto, unha moenda axeitada, unha boa maquinaria, a auga que empregan, todo conta para apreciar un café con aroma e sabor a café. A calidade do café sí que é importante, pero se despois non se trata ben ese gran que nos chega en verde, tanto o que o tuesta como nos despois preparando, non é nada. E iso hai que cuidar todos os aspectos posibles. Moi boa materia prima, temos unha maquinaria tamén que nos axuda a conseguir ese propósito, unha maquinaria moi boa e unha maneira de traballar que é sempre a mesma. Bo produto, pero tamén bo servizo é o que fai que o cliente repita. Teñen café de especialidade, cada semana van cambiando dun sitio diferente do mundo, polo cal, se queres probar cousiñas diferentes, tes a posibilidade. É un café moi agradable, suave, non che queda amargor na boca, quedache unha sensación agradable. Vamos, non se pode pedir máis. Aprecia, digamos, un café pois moito mellor, non só o café, senón a maneira de facelo, supoño, e demais. E lo principal é o café. Es porque vinimos aquí principalmente por el café, no hay otro distinto. Algo tan simple como un café, pero que pode converter estas cafeterías nunha das 100 mellores de Europa, inda que para eles o maior premio é xa ser candidatos, pero sobre todo ter unha clientela que valora o traballo que fan. Xa saben que coas altas temperaturas convén regalar as hortas, pero non de calquera xeito nin a calquera hora. Para evitar a aparición de fungos ou de parasitos, compre irrigar nos momentos máis frescos, preferentemente as rentes do chan. Regala a horta ao mediodía é o que nunca se debe facer, e menos aínda cando vai calor. Non só resulta inútil posto que a auga se evapora, senón que ademais pode acabar perxudicando as plantas. Botolle non por a calor, por a fresca, a noite e a mañá. Porque se despois nos ven o sol, queimanos a planta, tamén se nos pasamos un pouquiño co riego, corremos riscos de ter fungos, de ter máis pulgón. Tampouco convén regalo os cultivos por riba. Na maior parte dos casos, compre irrigar ao nivel do chan co fin de evitar a aparición de fungos. Por exemplo, os tomates e iso, hai que regalos, faigolles un surco polos dos lados e regalos polos lados, sin regar as follas. A planta calle directamente a auga e fai esas manchiñas que despois é a mancha do que lle chamamos aquí a leva, ou o frío, ou os hongos. Esos son os hongos. A tal efecto, existen sistemas de rego que facilitarán este labor. A partir de 4 euros hai disponibles pequenos depósitos que se chantan na terra e que hidratan as raíces.
Temos, pois, por exemplo, desde calquer tipo de sistema de goteo, temos programadores que é simplemente enchufalo e concretar unhas horas e uns minutos ao largo desas horas e xa estaría, olvidaríamonos do riego. A longo prazo, os sistemas de rego acaban por aforrar tempo, gastos e disgustos. Noticias quedan agora con Noelia Rodríguez e a previsión do tempo. Que pasen boa tarde e tamén boa semana. Adeus.